As actuais políticas privatizadoras que restan recursos aos servicios públicos que recibe a cidadanía en favor de beneficios empresariais duns poucos, xunto con recortes orzamentarios experimentados nos últimos 3 anos, o ataque frontal ás empregadas e empregados públicos debilitaron os servicios públicos, poñendo en risco o mantemento e a continuidade dos servicios esenciales que hasta agora definiran o estado de benestar, ao tempo que quebran o marco de dereitos democráticos e laborais. A crise está a ser utilizada polos gobernos de Galicia e do Estado español desvergonzadamente, como a excusa perfecta para sustraer recursos dos servicios esenciais, justamente cando na situación actual castígase ao paro e a exclusión social a miles de familias galegas. Ambos gobernos encontraron a maneira de privatizar o público, lanzar a cidadanía aos brazos de empresas especuladoras en servicios sociais, educativos e sanitarios, medios de comunicación e transporte, e arremeter sen contemplacións contra o personal do sector público, recortando os seus dereitos laborais e sindicais, destruindo emprego e intentando socavar a confianza da cidadanía con campañas mediáticas e políticas destinadas a desacreditar a súa imaxe. Mariano, dimite! Mariano, dimite! Sobre a nosa profesionalidade e o noso traballo, desenvólvese o estado de benestar, a xustiza social, os dereitos e os avances democráticos e os servicios que recibe a cidadanía. Nós somos os que prestamos os servizos. Os servizos públicos estamos a atender nos hospitais. Conseguimos que os enfermos se sintan seguros, os que garantimos a seguridade e os dereitos individuais e colectivos, o transporte e a comunicación, os que facemos que a educación e a formación gratuita das novas xeneracións sexa posible, os que facemos posible que os servizos públicos e sociais cheguen ao conxunto da cidadanía, a marxe da clase social e dos recursos económicos que dispoñan. A reivindicación polo mantenemento dos servicios públicos de calidade e universais non é só dos empregados e empregadas públicas. Debe ser un berro único en defensa dos dereitos básicos e dos que os defendemos cada día desde o noso posto de traballo no sector público. É a hora de pasar da indignación á rebeldía cidadá. É a hora da loita unitaria na rúa, nos centros de traballo, estudantes, persoas desempregadas, autónomos, pensionistas, traballadores dos distintos sectores, movimentos sociais e o conxunto da cidadanía que quere e merece unha alternativa diferente, que ten dereito a uns servicios públicos dignos que nos fagan sentir que a marxe da situación económica que gocemos seguimos sendo cidadáns e cidadáns de primeira. Por nacional!